Y en este Día Mundial de la Infancia hemos decidido que se vengan hasta el estudio un montonazo de niños, que yo quiero que me saluden a la vez todos, que saludéis a los oyentes con un hola fuerte. ¡Hola! Muchísimas gracias por estar con nosotros. Estos niños forman parte de algo que se llama Consejo Local de la Infancia en A Coruña, que lleva varios años desarrollándose. Probablemente pues ahí al otro lado de la radio os suenen los plenos infantiles, es algo que se hace habitualmente y sobre todo en días como este. Bueno, pues esto viene trabajándose desde hace algunos años en el Concello de A Coruña y esta es una representación, creo que solo es una representación, ¿no? Aunque os gustaría que formaran más niños parte de este consejo. Sí. Ahora llamamos uno por uno, ¿eh? ¿Eso vos parece? Gustaríame cambiar de idioma uns intres, uns momentos, para falar un pouquiño en galego tamén, que é a nosa lingua, para que me digades como vos enterastes deste consello e que para vos, explicádeme un pouco que é isto do Consello Local da Infancia, para toda a xente que non saiba o que é. A ver, que mo di? A ver. Vamos, que non che dé vergoña. A ver, que é isto? Os xuntades varios nenos de varios coles, a ver, aí unha man que se levanta. Pois é como un consello para que os nenos, para que os adultos escoiten as nosas opinións. Entón, durante o ano, preparades varias cousas que vos interesan para que logo os adultos escoiten, non? Sí? Sí. E, por exemplo, o ano pasado houve un pleno. Quen participou dese pleno? Hai alguén aquí? A ver, sí. E que cousas dixestes no pleno en María Pita, ali sentadiños, para que vos escoitaran os adultos e, sobre todo, a alcaldesa, que é a que manda? Pois dixemos como sería o noso parque ideal, moitas cousas. Isto é un tema interesante, porque, en realidade, a vos, como nenos, mola vos xogar, non? Vos parece unha parte interesante da cidade, os parques. Sí. Pensades que están guai os parques da Coruña? Sí. Más ou menos. Coñecedes un pouco, catastes todos os parques da Coruña, hai un montón, No, Todos non, non? Nada. Está guai, ir aí cambiando de parque tamén, pero cada un ten o seu, eu entendo que cada un ten o seu, se estades contentos co voso, pois, pero hai que cambiar cousiñas dos parques, parece vos que deberíamos cambiar algo? Por exemplo, que? A ver. A mí pareceme que os parques deberían ser máis accesibles para persoas como en silla de rodas. Bueno, de feito xa houbo, o mellor foi a través da vosa proposta, porque agora hai varios parques accesibles. Polo Paseo Marítimo hai un, víchelo. Sí? Vale. A ver, que querías falar? Que nós tamén propusimos que houvese parques cubiertos para cando chove, porque nesta cidade chove moito. É que na Coruña chove mogollón, claro. Sí. Eso tamén hai que telo en conta, verdade? Vale. E agora que estamos aquí xuntos, que máis cousas vos interesan? Que cousas preocupan os nenos da Coruña? A ver, quen me di? Eu sei algunha, Digo algunha? Hai algunha? Sí, di. Que haya máis natureza. Vale, que haya máis natureza. Bueno, temos lugares para a natureza, temos o Monte de Santa Margarita, temos a Torre de Hércules, pero queremos moitos máis, non? Estar en contacto coa natureza. Si gusta vos? Sí. Esa foi outra das vosas propostas? Vale. E sei que a vos estades moi sensibilizados co bullying e co acoso na escola, non? Sí. Nós neste programa temos un apartado no que falamos de nenos e falamos de educación e de crianza e moitas veces falamos deso, pero gústame moito poder tratar o tema con vos, no voso cole vedes algún rapaza que se porte mal, que faga bullying? Non. Bueno, a mí algunha vez no meu cole, facíame bullying, non sei, ainda lle caigo mal a algúns compañeros meus porque non entendo que lles fixen e agora parece que lles caigo mal. Pois ese tema hai que tratalo todos xuntos e moitas veces nas titorías faise, verdade? Sí.
anímase a resolver un pouco o asunto, porque moitas veces trátase de descoñecemento e hai que chegarse máis a todos os nenos, sobre todo respetar o que é diferente, non? Isto sabemos todos, non? Sí. A ver, te querías decir algo? No. Vale, pois nesta sección neste apartado do programa falamos moito deso e falamos tamén de algo que quería tamén comentar convosco, que é o mundo dos móviles. A ver, contádeme, que pasa cos móviles? Queredes todos móviles, tedes móviles? Sí. Queredes? Sí. Eu sí. Pero non tedes ou tedes? Eu teño. No. E usas moito? Sí. Sí? Sí. Pois neste apartado do programa falamos ás veces de que os nenos, bueno, que é mellor que non se acheguen moito os móviles ata ben tarde, para disfrutar xustamente da natureza destas cousas. Os meus pais dixéronme que hasta os 16 non mo daban, pero a miña avoa deumo pola comunión. Hai xente que os seus pais deixanlle teñer móvil aos 5 anos. Oi, que temprano, non? Guau! E claro, eu vos pregunto, por que vos gustan os móviles? Non sei. Son entretidos. Porque podes falar cos teus amigos e familiares a través de redes sociales, por exemplo, WhatsApp. Pero tamén podes falar aquí ou podes falar no patio, non? Porque hai vídeos e nos absorben e non paramos de verlos. A ver que non te escoitamos ben. Fálalle outro micro, porfa, sí, que estabas falando moi ben, porfa. Que hai vídeos e nos entreteñen moito. Claro, é por isto. E claro, eu quero preguntarvos, na vosa casa, e agora seguimos a falar do Consello Local neste Sintres, pero gustaríame plantexar isto. Na vosa casa os vosos pais están moi pendentes dos seus móviles? Non. Na miña, a miña nai non sempre, pero como ten un traballo no que usa maioritariamente o móvil e o ordenador, porque ten que lle chaman os clientes Claro. e todo eso. Non pode desconectar moito, non? Ten o traballo no móvil. Non, pero a maioría de veces que pode aprovecha para deixar o móvil. Vale, porque hai que desconectar del e tamén podemos animar dende aquí os maiores a desconectar del e a disfrutar da cidade. A cidade quero volver con vosco para que me comentedes. Tamén sei que outro tema que vos gusta moito no Consello Local tratar, neste Consello Local da Infancia, é a mobilidade. Gusta vos, ademais da accesibilidade, que todo o mundo poida chegar, pois aínda que teña sella de cadeira de rodas e demais, gusta vos, por exemplo, o mundo das bicis, Bici Coruña? Sí. E cando señades máis maiores ides empregar as bicis? Sí. Sí? Sí. E que máis melloras pensades que se poderían facer a ese respecto? Hai moito coche na Coruña? A ver. Tamén queríamos poñer todos os buses eléctricos, Moi ben, e isto por qué? A ver. porque os outros contaminan máis. Claro. Optades, vos ides habitualmente en bus? Non. Eu vou todas as mañás ao cole e volvo en bus. E que tal ben? Vai Sí. ben enchido o bus? Sí, Sí? vai bastante cheo pola mañá. Pero hai bastantes, chegan bastantes. Se o perdes, por exemplo? Teño... Es que na miña parada paran moito, Moi ben. pero hai algunhas que non paran tantos. Entón poderíamos decir que está máis ou menos ben o Sí, servicio está de moi buses. ben. Pero se non estivera ben, xa estades vos para dicir bono pleno municipal, non? Sí. Claro. Alguén por aí levantaba as maos. Agora xa non? Vale, eu sei que pouco a pouco, conforme vai pasando o ano, os ides reunindo, non? Ides vos reunindo e falando temas novos. Sí. De cara, imagino, a un novo pleno municipal. Sí, E ese momento, poñevos moi nerviosos? Sí, demasiado. sí, Sí. bastante. Por que? Non sei. Porque representamos a todos os nenos que viven na Coruña. Por iso é importante convidar a moitos máis, non? Para que todo o mundo pois se sinta representado, un pouco como na vida adulta, non? Sí. Pero vos pensades que os estades representando ben? Eu penso que sí, Sí. Sí. Eu casi todas as propostas saco as cos meus compañeiros de clase.
Ah, vale. E despois, claro, porque sodes de moitos coles, non? Sí. Sí. A ver, xente de que cole hai aquí? Comentádeme. Eu son do Víctor López Sebane. Eu son do CEIP Saldense. Eu son do Santo Domingo. Eu son do Santo Domingo tamén. De Santo Domingo. Eu de Santo Domingo tamén. Eu do Dominicos. Da Grande Obra da Tocha. Eu tamén da Grande Obra da Tocha. Faltame alguén, non? Sí? Eu tamén son do Víctor López Sebane. Eu iba ao CEI María Pita, pero agora vou ao Otero Pedrallo. Gustavos isto de coñecervos xente de moitísimos coles? Porque eu vexo que está guai, non? Sí. Bastante. E cando vos reunides, davos así un pouco de vergoña ou... No. Non, porque sei que non se van reír das miñas propostas e cousas así. Ai, non, claro, todas as propostas teñen que ser escoitadas, non? E senón, imagínate. A min sí, dame un pouco de vergoña, pero solo o primeiro encontro. Despois xa funme acostumbrando. Claro. Pero só iba cunha amiga mía e xa. É un pouco como, pois, como cando chegastes á radio, pois de momento non sei onde me meto e despois xa vou gañando confianza igual co resto dos nenos e nenas, non? Sí. Sí. Que ademais logo ides coincidir cando señades maiores, cando señades maiores e saiades por aí, e dirás, esta rapaz estaba no consello local, fixen un pleno con el. Claro, seguro que vos pasa iso. Claro, cando vos xuntades e facedes o pleno municipal, eu pregúntome, que pensades dos políticos? Non sei nada de política. Bueno, estás facendo política, aínda que non o saibas, porque estás representando a xente, pero- os nenos. Non. Sí, a política tamén é iso, chegar ao pleno, dicir as cousas que queremos, xuntar moita forza e conseguilas. Quen me di por aí que pensa dos políticos? Se non pensades cousas boas, podedes. A ver, estamos na radio para decir a verdade, Moi mentirosos. Ui, vale. Por aí imos, non? A ver por aquí o que pensan. Vexo caras de enfado. Que na miña casa non falamos de política. Só falei unha vez cun compañeiro mío de colexio e eu non entendo nada de política, entonces estaba dicíndolle sí, o que ti digas, porque non o entendía. E gustaríavos entender que vos explicaran a política ou de momento non vos interesa para nada? No. Non. Que mi Depende. madre siempre me dice que ni siquiera lo entiende ella. É que non é doado de comprender. Sabedes que pasa? Que o importante que vos estades na política local, non na vosa cidade. Estades facendo cidade, iso tamén é facer política, pois dende estas propostas que lle facedes os políticos da cidade, que moitas veces son diferentes os políticos a estes políticos que teñen tan mala fama, porque eles traballan no día a día cos cidadáns, o seu traballo é político tamén, pero de outro xeito, sabedes, entendedes? Cando pensades, por exemplo, vades ao pleno municipal e coñecedes o concelleiro, concelleira de educación, a alcaldesa, pensades neles como neses políticos ou pensades, bueno, esta é a alcaldesa, pois está aquí falando comigo? Estou falando moitísimo e vos non estás falando, teño un rollo macabeo. A ver, contádeme. Eu, a alcaldesa, había coñecido antes, porque antes do pleno había venido ao meu colexio con xogadoras do Depor femenino. Que guai, non? Vale. Bueno, quedamos con que os políticos non nos gustan moito de momento, non nos interesan tampouco demasiado. Vale. No. E cales son as cousas que máis vos interesan? A música? Sí. A Xogar? lectura. A A mí lectura? encántame moito a lectura. Sí, a mí tamén. Claro, que gustaríamos saber, porque eu podo dicir, pero eu que non sei, porque non son nena. Entón, decideme vos, que vos gusta, que vos interesa? A música e o deporte, pero non os datos non tanto como practicalo. Ajá, e por aquí? A mí gusta xogar coas miñas amigas. Home, eso está guai, non? E por aquí? A min gustame ler. Ai, vexo que hai por aquí varios amantes da lectura. E por ali? A mí me gusta leer Harry Potter. Vale. E a ti? A mí facer manualidades e xogar coa miña irmá. Que guai, as manualidades tamén como molan. A mí bailar, cantar e escoitar música.
Moi ben, bueno, vemos moitos gustos moi diferentes. Alguén quere... Sí? A mí encántame xogar coa miña hermana melliza. Algunha cousa máis por aí? Bueno, hai moitos gustos por aquí, Xogar con miña irmán. Vale, perfecto. E parece vos que os adultos vos escoitamos o suficiente? Depende quién. Que boa resposta. Quen sí e quen non? Non sei. A ver, Non sempre. non sempre. Non. Porque pensan que os nenos ten ideas distintas e que algunhas son demasiado infantís para tomárselas en serio. Que non son tan importantes como as deles, non? Sí. No, nada. Non? Alguén quere dicir algo máis? E se pediríadelles aos adultos que vos escoitaran máis? Sí. Sí. Ah, agora sí, As cousas que vos interesan, non? Sí. E que se tomaran un pouco, pois, como se foran importantes porque o son, non? As vosas cousas son importantes, non? Sí. No meu colexio hai un consello para os delegados de cada clase onde podemos facer propostas para mellorar o colexio. Ah, que guai! Eso estaría guai que houbera tamén en todos os coles, non? Aquí damos moitas ideas sempre para todos os coles. Sí. Bueno, tamén estaría guai. Tamén estaría guai, verdade? Sí. E que máis cousas estarían guai nos coles? Que tamén podemos entrar aí, A ver. En el mío non é el caso, pero hai algúns coles que non teñen un punto laranxa. E para que sirve un punto laranxa? Dillo aos ouvintes. Para cando te fan bullying ou acoso, poñervo que os profesores o sepan e que falen con o que está acosando. Que haya máis ascensores, porque en moitos colexios non hai ascensores e para a xente que non pode subir moitas escaleras. Para que haxa máis, non? E para que esa xente se poida subir e baixar. No meu cole, o punto laranxa estaba roto e despois o arreglaron e agora xa o teñemos ben. Ah, moi ben. Pero vexo que hai puntos laranxas nos coles para o pouco bullying que vedes, non? Sí. Será que algo de bullying hai por aí? Haberá que atallalo de algún xeito, non? Que no meu antes había bullying, pero xa non. O sea, agora, desde que está o punto laranxa, bueno, un pouquiño antes, xa non hai tanto. Ah, moi ben, eso é moi importante para que, como comentamos tamén na sección no programa, para que vos aprendades a querervos a vos mesmos, para que os sintades seguros, para que os sintades a gusto, non só na casa, senón tamén no cole. A ver, por aí querían falar, non? Non? Sí? Vale, ese tiveredes que mandar un recado aos adultos xa para rematar, que nos están escoitando. Alguén lle quere mandar algún recado? Ou algún consello? Que escoiten máis aos nenos porque temos boas propostas. Aplauden pola técnica de son. Algún máis? Deixamos este é importante. Agora mesmo hai moitos adultos escoitándovos, non? Sí. Por exemplo, este consello cando é a próxima reunión, sabedes? El 4 de diciembre, creo, non sei. Moi ben, xa o saben. Pois estamos desexando que chegue un novo pleno municipal para escoitarvos, porque despois traemos os cortes, agora xa sabedes como funciona a radio, e escoitamos todo o que dicides ali, e para ver que novas propostas saen destes nenos tan listos e que tanto saben, porque aquí hai moi boas ideas, moi boas. Hai algunhas ideas xa para o pleno seguinte? Hai moito que falar todavía, non? Sí. Bueno, e se vos ocurre algunha ou deixamos aquí? A ver, hai algunha nova por aí? Non. Bueno, polo momento creo que saíron cousas chulas, vale? Sí. Entón damoslle un bico enorme aos ouvintes e decimos adeus, un bico grande, así, ¡mua! 1, 2, 3. ¡Mua! Moitísimas grazas por vir, sodes maravillosos. Os nenos da nosa cidade que son así.